Dende hoxe ata mediados de mes, 2.700 alumnos da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés someteránse ás probas PCR do cribado preventivo do Sergas. Son estudantes de primeiro e segundo de bacharelato de institutos de Pontevedra, Poio, Marín, Sanxenxo, Cambados e o Grove. Estes concellos foron seleccionados atendendo a incidencia do virus. Presentamos eses cribados que se van a facer nos institutos na provincia de Pontevedra, naqueles concellos pois onde hai maior incidencia de positivos, non? E que abrangue pois esa franxa de idade dos 15, 16, 17 anos, non? Este é o caso do concello de Pontevedra, Marín, Poio, Sanxenxo, Grove e Cambados, non? Porque eses municipios preocupan especialmente dentro da área sanitaria en base ao número de positivos. Especial atención quere poñer o Sergas nesa franxa de idade onde se detecta unha incidencia acumulada elevada. Agora, a través das PCR, o que se pretende é detectar o maior número posible de portadores asintomáticos, o que permitiría reducir a cifra de contagios. Son os concellos pois que nestes momentos nos preocupan e se fixe un estudio dos positivos deses concellos e hai un gran número pois nesta franja de idade. Por lo tanto, empezan hoxe xa na Xunqueira e esta semana vai a ser no concello de Pontevedra e no seu entorno e para a semana que ven o resto dos concellos. O Sergas non descarta estender o cribado a outros 800 alumnos de centros educativos de Vilagarcía en aquelas localidades nas que a situación así o requiera. Si é necesario continuar a partir de aí noutros concellos, vamos ir vendo como vai a situación sanitaria, pois tamén se estendería a outros concellos, non? De momento son os que se consideraron porque todas as semanas se analiza concello a concello e as franxas de idade que están máis afectadas e isto foi o resultado que se obtivo da semana pasada, non? Por lo tanto, se decidiu facer agora nesta semana nestes concellos. O cribado está se levando a cabo en coordinación coas Consellerías de Sanidade e Educación a través dunha colaboración voluntaria dos centros educativos afectados.